referente para a programación e un referente festivo na comarca, porque si é verdade que as festas do Cristo atraen a moita xente, non só da comarca, sino tamén de comarcas limítrofes, e eu creo que xa están sendo tamén un referente dentro de Galicia, ¿no? Porque o noso programa pois, tamén atrae a moita xente non só o que vos digo de comarcas limítrofes, sino de fora de Galicia. Na programación das festas do Cristo, pois quizáis o que máis as caracteriza, no? Pois é esa combinación de música, neste caso de concertos de primeiro nivel, pero tamén outros que lle dan oportunidade a moitos grupos como pasarela, no? Ou como ese trampolín. Combinamos tamén tradición coas calantornias, o deporte, que é un ingrediente tamén moi importante dentro do programa, a cultura e actividades familiares das pandillas, no? Que polo visto é algo que non van e na que nos non sei se seremos pioneiros, pero sí que levamos moitos anos facéndoa e a verdade é que cada vez temos máis éxito. E despois temos tamén propostas participativas, ¿no? Para todo o mundo e sobre todo que queremos é manter esa esencia, ¿no? de unha celebración que cada ano non congrega a 12.000 persoas, pero casi. O mellor durante todos os días sí que pasan polo barco pois esa cifra que nos daba Carlos de 12.000 persoas. Musical, temos este ano pois a un artista e unha formación de referencia como é Xoel López. Acaba de estrear disco, está en prácticamente todos os festivais, está subindo os mellores escenarios. Hai un mes ou así entrevistaron na Dúas, no programa de Cayetana Guillén Cuervo, na presentación dese seu novo disco, e xa vos digo, está petando ali a donde vai. Nos de feito tivemos que esperar a poder presentar o programa porque hai unha cidade onde vai tocar que non podía presentar ningún outro concerto antes de realizar o dese, pero bueno, estamos a verdade que moi orgullosos de poder traer un artista de este nivel. Se eleva un bocado moi grande do orzamento das festas do Cristo. De feito, tivemos que ampliar casi, máis de 30.000 euros para poder traelo, máis dos 30.000 euros que xa ampliamos o ano pasado. Temos tamén orquestras de primeiro nivel. Destacamos el Como Dominicano porque no ranking de orquestras de todas as que traemos pois quizáis sexa a máis importante. Temos tamén a Panorama City, a Capitol, a América de Vigo e a Última Legión, ou tamén grupos que están dentro de Amaba, da Asociación de Músicos de Valdeorras, e aos que nos cada vez queremos darlle máis protagonismo e máis importancia nas festas do Cristo. Estará Black Queens como artistas convidados no programa de Xoel López, e despois temos al Patio de Leni ese mesmo día para amenizar a festa das pandillas. Eu creo que no apartado musical que temos unha oferta moi variada e que pode tocar todos os gustos e de todos esos públicos que durante as festas nos van visitar ou van comprobalo. Non temos o cartel, que xa vos digo, xa vos lo presentaremos máis adiante, pero sí, o mellor queremos facer público a artista que vai ser a encargada de realizalo, que xa vos digo, xa está, e ademais é un cartel precioso. Creo que recolle os elementos vivos de esa festa, porque sobre todo as festas do Cristo son unhas festas moi vivas e moi vividas.
e a artista vai ser Marisú Miranda. Non sei se recordades, de chulo é que esas persoas que participaron no momento en que se desmonte a exposición van poder levarse para casa o seu retrato. Entón, bueno, é unha cousa polo menos chamativa. A Marisú falle moita ilusión porque é unha maneira de reconectar coa súa vila e a verdade é que xa vos digo, cando o vexades o cartel vai a gustar moitísimo porque é un cartel precioso. E nada, como dicía antes, o deporte é un elemento moi importante das festas do Cristo e paso a palabra. Como dice Marga, o deporte forma parte das festas do Cristo desde fai moitísimos anos, algo así como este ano é o 58 descenso do SIL, co cual levamos xa 57 edicións, que xa son anos, e é o 38 edición tamén da Milla Urbana, así que eu creo que son dous eventos deportivos que están moi consolidados e que ademais teñen un atractivo especial para toda a xente que ven aquí a participar, tanto da milla como do descenso desde toda España. Sabedelo ben, de anos anteriores, e evidentemente este ano pois será algo parecido, así que, e aparte, bueno, añadir ese descenso popular que tanto éxito está cosechando. Estamos xa tamén na sexta edición dese descenso popular, no que a xente disfruta do río, pero dun xeito menos competitivo ou non competitivo, non? Entón, bueno, pois pola miña parte, nada máis, dende logo felicitar aquí a Marga e a todo o Departamento de Cultura polo esforzo e polo traballo que se está facendo, sobre todo por traernos este elenco tan grande, tan variado de actividades como vamos a ter nestas festas do Cristo do 2026. Que esquecer que a Feira de Produtos Tradicionais do Eixo Atlántico e o Concello do Barco organiza xa dentro do programa das festas, que xa é un clásico. Temos un espectáculo de rúa, un dos espectáculos máis potentes que hai actualmente en Galicia, que se chama Mezo, de Pista 4, que é unha maravilla de pasarrúas, que será o venres, como se dixéramos, o pistoletazo de saída das festas do Cristo. Temos todos os pasarrúas con grupos de música tradicional e charangas, os actos religiosos, as actividades para a infancia, a festa das pandillas, como vos dicía antes, que tamén é un evento moi importante, e non esquecer tamén o tradicional espectáculo pirotécnico, que este ano, e creo que por primeira vez, as festas van rematar cos fogos artificiais. Que días son? O luns. No, pero